Moi boas, míster. Tras o parón de Navidades, que sempre lle ven ben a todo o mundo, e os xogadores que están para recuperar sempre son varias semanas, que é máis fácil que poidan recuperar das súas lesións. Que tal foron as Navidades, tanto por staff técnico como por equipo? Boas tardes, feliz ano antes de nada. Longas, coincidiu un parón bastante longo, con ganas de volver á competición. Eu creo que os rapaces teñen ganas de volver a competir, de volver á dinámica de adestramentos e compartir o fin de semana, pero é certo que foi un parón que sirvirnos para recuperar a xente. Ángel está aí a punto de reaparecer, Mella que, tiña unha lesión un pouco complicada tamén. Entonces, en ese aspecto eu creo que a todos os equipos da Liga serviunos para ben. Falando xa un poquinho máis do encontro desta semana, visítanos o líder, o S de Compostela, o equipo máis forte da categoría, ca plantilla máis completa, por presupuesto, e o está demostrando encontro a encontro, que cando as cousas se complican, meten esa marcha que moi poucos equipos poden meter sempre nos partidos. Fálanos un pouco, como vesti este encontro tan complicado? Pois un partido moi complicado e, sobre todo, moi ilusionante. A nós cóllenos nunha situación que temos que puntuar, necesitamos puntos para acabar a primeira volta, temos que acercar esos 25 puntos que pode mediar un pouco a medida do que é a primeira volta e a segunda volta, de facer os 50 puntos, que se non quedámonos un pouco curtos, teríamos que facer unha segunda volta moi boa. Entón, un partido super ilusionante contra un rival que non perdeu, un rival que marcou en todos os partidos, un rival que ten un poderío enorme, que xa se presumía que iba a ter, pero é complicado facelo. A verdade, están a facer unha tempada boísima, casi prácticamente inmellorable. É certo que hai xente que di que poderían xogar mellor, que non están, non sei, o que se lle pide ao Compostela. A verdade é que está a facer unha tempada espectacular, poucos equipos fixeron este nivel de puntuación. Temos que estar moi ben para gañarlles. É un encontro moi ilusionante que, como diste, aparte hai un factor moi importante, é a festa de fin de centenario, onde se organiza con DJs despois do encontro todo, unha pequena festa. Me imagino que vai haber moita xente, sobre todo moi ilusionante, por a nosa xente. Non sei que mensaxe tes para a nosa afición. Que se divirta, que o pase ben, intentaremos dar un bo espectáculo, esperemos que haxe un bo partido, esperemos que a climatoloxía nos acompañe, que ahora mesmo está chovendo moito. Creo que vai ser importante que a climatoloxía nos acompañe, máis que nada porque as gradas van a estar cheas e o campo ten o aforo que ten. Entón, se hai un bo día ou fai un día que xa se apetecible, aparte das 4:30, un horario que ainda é de día, se está o sol aí, pode facer un bo día, e isto pode se encher. E ojalá se encha o campo, e ojalá nos divertamos todos. Moitas gracias. A ti.